El extraperlo veía ser el motivo central deste axusta e compón e de como se vivía na comarca naquella época, dos anos 40 para arriba. Según recolle el dicionario da Real Academia Española, extraperlo é el comercio ilegal de artículos intervidos por el Estado ou suxetos a tasa e tamén todos os artículos cos que se podía comerciar deste xeito. Ángel Prieto empezou a investigar neste tema fai tempo xa, primeiro porque a súa bola era extraperlista, despois chegoulle un encargo de la Asociación Cultural Arcángel San Miguel de a Caridad para fer unha publicación sobre este mismo tema. Picoulle el gusanillo e agora está fendo investigacións de lo que supuxo el extraperlo en toda a comarca noroccidental. Bueno, el extraperlo, el origen da palabra extraperlo está en el año 1934 coa implantación dunha ruleta fraudulenta por parte de uns empresarios centroeuropeos, principalmente David Strauss, daí a palabra extraperlo, dos apellidos, da fusión dos apellidos Strauss, Perlovich e Lowan. O extraperlo foi unha forma de subsistencia despois da Orde Ministerial de Racionamiento de 1939, por os anos 40 e incluso hasta o 52 en que se aboliu esa Orde Ministerial de Racionamiento de Alimentos de Primeira Necesidade. O extraperlo era unha forma de conseguir, sobre todo, alimentos para poder vivir, porque o racionamento que daba o Estado era moi escaso e de moi baixa calidad. Na comarca houve dos formas de fer extraperlo: a compraventa de aceite, café, azúcar ou tabaco, que é el extraperlo en el que todos pensamos, e extraperlo de cereales como el trigo, gasoil para os motores da malla del trigo, ou el viño, que tamén esquivaba as tasas estatales. Bueno, nesta comarca, sobre todo, hai que distinguir dos formas de extraperlo. Extraperlo que todos temos en mente, de andar en compraventa de tabaco, aceite, café e azúcar principalmente. Despois hai outras formas de extraperlo menos conocidas, con produtos do campo, ¿no? Ese intercambio villa-pueblo que compra e vende tamén é unha forma de extraperlo porque evitaban as tasas, o pago dos arbitrios, das tasas que había de paso de ayuntamiento a ayuntamiento. Entonces, nese extraperlo, digamos, máis de un mercado gris, en donde lo único que se fai é evadir as tasas del Estado, é principalmente el extraperlo que hai por aquí nesta comarca, nel tramo medio de Leo, porque, de feito, afirma unha das informantes, Rogelia Álvarez de Linera, dice: aquí casi non había extraperlo, só Rosala de Argul andaba hai moitos anos con café e azúcar, pero sí había un extraperlo, porque os anos que durou a lei de racionamento non impediu que se vendese viño de Pesoz para todos os puntos e para todas as persoas que o viñan comprar, e iso evidentemente esquivando as tasas do Estado. E tamén a xente de aquí compraba trigo, grao de trigo, e compraba, por supuesto, gasoil para os poucos motores, ou cando menos para os motores de mallar. Facía falta aceite e azúcar, o sea, e iso conseguíase. Curiosamente, unha forma de entrada dos produtos na cuenca del Navia é o embalse. Como o embalse de Salime ten a cola en tierras de Galicia, por o embalse, por lo menos Manuel Maseda, que era taberneiro en Salime, despois andaba con a chalana por a beira del embalse intercambiando azúcar, aceite e tabaco, non tanto café, pero sí había todos esos produtos gracias a esa comunicación que había por as aguas del embalse. Pero xa digo, concretamente, o que nos ocupa hoy, Pesoz e Grandas de Salime, viviron moi pouco tempo a necesidade del racionamiento, bueno, en el 42, o sea, son 3 años, 3-4 años, despois xa empezou a haber xornales e hasta el 50 e pico que se inaugurou el salto de Grandas, pues deu lugar a muchísimos xornales. A de os extraperlistas non era unha actividade na que se puxese especial empeño en seguir por parte das fuerzas del orden, que tamén tían que comer, como lle pasaba ao resto da xente, e tían as mesmas preocupacións sobre el un de sacar a comida que dar aos fillos. De cualquier forma, sendo isto certo, os extraperlistas buscaban unhas rutas por as que desplazarse dun pueblo al outro que non tuvesen tránsito ou si lo tían que fose el máis pequeno posible. Casi se pode afirmar que había unha certa permisibilidade, por non decir unha permisibilidade total, nas fuerzas del orden. Non tanto nas autoridades, que si tiñan, digamos, unha
soporte legal de donde atenerse, pero bueno, a Guardia Civil tamén eran humanos que necesitaban comer, e as mulleres dos guardias civiles tamén pasaban fame para conseguir o pan para as súas familias. Nos archivos locales que investiguei non encontrei ninguna conciliación ni ningún documento que obre ningún juicio donde digamos, pois incautouse esta cantidad de material ou detúvose esta persona ou pagaronse estas multas. E ben é certo que na Veiga as propias mulleres dos guardias civiles pasaban por encima dos sacos de fariña que había nas panaderías de Estraperlo, nas panaderías que vendían por detrás. Entonces, quero dicir que de alguna forma era unha comunidade unida, non? Quero dicir que as panadeiras da Veiga vendían o pan en cestas na cabeza a plena do día. Sara Dargul, que mencionábamos antes, de Pesoz, iba ca cesta na cabeza, en todos os sitios. Entón, digamos que ben é certo que se escondían, iban por rutas donde non había control da Guardia Civil, sí, pero tampouco é que fose tan buscado nin tan perseguido. Houbo extraperlistas que se fixeron ricos e outros que, aunque nunca lle sobraron os cuartos, si puideron estudiar aos fillos ou comprar un caserío nel que vivir. Para falar de que a xente se fixo rica, hai unhos que si andaban en Estraperlo, digamos, al por maior, que pois ao mellor movían fardos de 100 kilos ou de 200 kilos ou de toneladas de grano de café ou de aceite en bidóis de 500 litros, esa xente si se fixo rica. Pois hai outro extraperlista que andaba ás pequeñeces, que compraba, como nos dice Sabina de Santirso, compraba 1 kilo de café para dividilo en 8 partes e vender cada cuartillo por as casas. Ese extraperlista único que fixo foi sobrevivir. Pero despois, si, nos anos 40 e 50, houve xente que se fixo rica e houve xente que puido facerse rica e non se fixo. O caso de Generosa Mesa, a Manexa, que vendía en Meira produtos da forxa, ferradura sobre todo, e podía traer cantidad de produtos de Estraperlo e traían su justa medida. Tal vez sería, pois, bueno, unha falta de avaricia, pero non se fixeron inmensamente ricos. Pero sí que gracias ao Estraperlo se compraron moitos caseríos nas comarcas, sí que se compraron os caseríos aos caseiros e se evitou pagar rentas, e tamén se estudiou algún fillo gracias aos cartos do Estraperlo. Algúns tían intermediarios, normalmente mulleres, que fían pedidos aos extraperlistas sempre de pequenas cantidades de café ou de aceite que Yougo llevaban aos pueblos. Os fardos chegaban ás casas dos pueblos, a estas casas, digamos, de extraperlistas medianos, por así decir, pois ao mellor 50 kilos de café. Estas personas nunca se sabían a que se dedicaban, solo se intuía porque tiñan todo este tipo de producto, porque tampouco eran tiendas generalmente, sino que eran casas. Entonces chegou a haber unha red de mercado en donde esas personas que traían 100 kilos de café tiñan que desfacerse del, tiñan que vendelo. Entonces ter incluso unhos intermediarios, que se podíamos chamar hoy responsables comerciales, ¿no? Que eles non facían nada, pero sí buscaban personas de confianza que fosen comprar habitualmente ali. Entón, esas persoas de confianza non era o consumidor final. Esas persoas eran estas mulleriñas que iban comprar 1 kilo de café, partían un cuartillos e ca cesta na cabeza, con un pouco de xabón que facían elas, con unhos ovos ou tal, iban por as casas vendendo. Entonces, xa tiñan a súa rede de mercado en todos os pueblos, pois hai a casa pudiente que vai e dice, bueno, pois ali teño aquel cliente, teño outro cliente, e vai levando, pois ese, a veces encargos, pois a min tráeme medio kilo, que era algo fora do lugar, ¿no? Vender medio kilo de café a semana para a mesma familia. Pero bueno, se eran casas de moita xente, pois sí. Pero generalmente o Estraperlo chegaba ás viviendas, ou sea, chegaba ao consumidor final. E por lo que Ángel viu hasta ahora, os extraperlistas non se avergonzaban de fer lo que fixeron, evadir os impuestos al Estado. Tamén puido comprobar que os extraperlistas traballaban máis cerca da costa que nas zonas altas, donde non sobraba cereal cuel que comerciar. Os informantes para nada se avergonzan del pasado, quer decir, é unha forma de vida que tampouco é que socialmente fose considerada un delito, quer decir, era evasión de unhas tasas fiscales, de unhas tasas un tanto agresivas. O sea, xa nos dice eso de a Biblia, Dios aprieta pero no ahoga. Bueno, é claro, se aprieta moito hai alguén que sempre solta. Entonces, estes extraperlistas, digamos, que facían era pois facilitar que os alimentos chegasen ás familias e eles pois quedarse con unha parte mínima, ¿no? Pero para nada me encontrei en ningún sitio xente avergonzada dello, nin xente que criticase a esos extraperlistas. El extraperlo en Pesoz y Grandas durou moi pouco tempo. Despois había máis extraperlo, evidentemente, nos terrenos de vegas, Santirso, Abres, Seares, Castropol, máis que Pausoscos, Taramundi, porque nas zonas altas non sobraba trigo como para pagar a renta del amo, máis que sobrar trigo encima para venderlo de extraperlo, ¿no? E se non había trigo para vender, non había cuartos para comprar o aceite ou o azúcar. Entonces, si hai unha maior intensidade nuns sitios que noutros, moi dada principalmente á fertilidade dos terrenos onde vives. Pois
zona de Taramundi dos Oscos tamén é zona de poucas casas pudientes, ¿no? De poucas casas acomodadas, ¿no? Pero xa digo, concretamente o que nos ocupa hoy, Pesoz e Grandas de Salime, viviron moi pouco tiempo a necesidade del racionamiento, bueno, en el 42, o sea, son 3 años, 3-4 años, despois xa empezou a haber xornales e hasta el 50 y pico que se inauguró el salto de Grandas, pues deu lugar a muchísimos xornales.